Hola, hoxe vouvos a falar sobre este programa, o LEGO Mindstorms NXT, que, bueno, este programa serve para darlle instruccións ao noso robot que logo realizará. Vamos a abrilo. Isto é o que nos atopamos cando abrimos o programa por primeira vez. Como vedes aquí, podemos facer un novo programa, ou se queremos, podemos guardar os programas e logo reanudar o noso traballo. Pero bueno, este non é o noso caso. Vamos a facer un novo programa e vamos a chamar reto. Ao facer o novo programa, ábresenos esta outra ventana, na que á esquerda vemos diferentes bloques, e aquí como se fosen unha especie de tipos de bloques. Neste caso, temos a data, por exemplo, variables ou que salga un número aleatorio, tamén temos funcións lógicas, pero bueno, para este reto non o necesitamos. Entonces vamos á paleta principal. Bueno, neste caso, o reto consiste en que o robot comece parado, se preme o sensor, se detecta algo co sensor traseiro, que ande indefinidamente hasta que toque algo no sensor dianteiro e logo disto que dea dúas rotacións cara atrás e co sensor traseiro de choque outra vez se toca algo que pare ou senón que xire 90 grados e que dea tres rotacións a máxima potencia. Bueno, para comezar debemos poñer un bloque de movimento e que estea na función stop, parado. Logo debemos poñerlle nos sensores o sensor de toque. Pero ademais do sensor de toque, temos outros sensores, pero estes non os necesitamos para o noso programa. Logo disto, necesitamos outro bloque de movimento ao que lle asignaremos un limited. Duración, un limited. Bueno, outra vez necesitaremos un sensor de choque e logo disto, un bloque de movimento que ande hacia atrás durante dúas rotacións. E agora necesitamos este bloque que é un pouco peculiar e que se denomina IF na linguaxe de programación. Neste caso é, se toca o sensor traseiro, para. Se non o toca, como queremos que faga isto, xira 90 grados, degrees, que xire 90 grados. E que logo disto, que ande, que faga 3 rotacións a máxima potencia. Bueno, este sería o noso programa, pero aínda non está rematado. Temos que configurar os portos e as rodas para que funcione correctamente, xa que como temos agora sería un 1-1 e serían todos o mesmo sensor, pero neste caso queremos que o primeiro e o último sexan o mesmos e que se corresponda co sensor traseiro. Entón, debemos mirar o robot ou asignalos e poñerlle o mesmo porto a este e a este para que se corresponda. Este sería o sensor dianteiro co porto número 1. Tamén debemos, como ben dixen antes, mirar as rodas e mirar os portos no que están conectados. Bueno, e ao ter este programa, que sería o noso, para que o faga o noso robot, debe estar conectado ao ordenador por USB e temos dúas opcións. Descargalo e desenchufalo e probalo donde queiramos ou descargalo e que o faga ao instante, xa como descargamos. Bueno, ata aquí é a programación e bueno, agora gustaríame deixarvos a práctica e ver como nos quedou cas dúas opcións, se tocamos un sensor traseiro de choque ou non. Gracias.